Concello e Deputación de Pontevedra asinan os convenios de colaboración para as reformas das rúas Rosalía de Castro e 12 de novembro. Son dúas actuacións que, segundo indicaron esta mañá, mellorarán o espazo público da cidade. O presidente provincial foi recibido polo alcalde no novo salón de plenos e Miguel Anxo Fernández Lores aproveitou para agradecerlle a Luís López que se manteñan os compromisos realizados no pasado mandato. Que tal? Saúdos. Tamén destacaron a importancia da colaboración institucional. De contado, escoitamos o presidente e o alcalde de Pontevedra. Antes, outras novas do día. O PP de Ribeira faise eco do malestar dos abonados do aparcadoiro do Centenario ante o cambio das condicións do contrato sen previo aviso. Denuncian que teñen que asumir unha maior carga económica a pesar de trasladar os seus vehículos a outro andar que presenta deficiencias. Pontevedra pon en marcha a súa campaña do 25N co foco no feito de que ser muller abonda para ser potencial vítima. O lema deste ano é "Son muller, son Diana". A idea desta campaña busca tratar a violencia machista como unha cuestión estructural relacionada coa educación, coa política e coa esfera pública e privada. A Pobra repite por terceiro ano consecutivo o programa Espazos nas Escolas. Trátase dun servizo de atención socioeducativa que se oferta á totalidade de centros educativos do municipio, dende infantil a secundaria. O servizo levarase a cabo da man da Asociación Antonio Gandoi. Nova edición da Andaina Solidaria do Club Trabandainas de Noia. A actividade desenvolverase este vindeiro domingo a partir das 10 da mañá dende a Alameda Noiesa. Trátase dun percorrido de preto de 12 km cun perfil medio baixo. A actividade ten fins solidarios a favor da Asociación Amisela. E Pontevedra volveu converterse na capital da moda masculina. A cidade acolleu a terceira edición da pasarela Eles Mostra Moda Home. O evento celebrouse no Liceo Casino da Boa Vila, logo de pasar por Málaga e Vigo. Pois deste xeito, imos arrancando as novas do día aquí en Canal Rías Baixas. Concello e Deputación de Pontevedra asinan os convenios de colaboración para as reformas das rúas Rosalía de Castro e 12 de novembro. Son dúas actuacións que, segundo indicaron esta mañá, mellorarán o espazo público da cidade. O presidente provincial foi recibido polo alcalde no novo salón de plenos. Miguel Anxo Fernández Lores agradeceulle a Luís López que se manteñan os compromisos realizados no pasado mandato. Tamén destacou a importancia da colaboración institucional. Son en total 2 millóns de euros para dous proxectos que financiará ao 100% a Deputación de Pontevedra. Falamos de dous proxectos que a Deputación vai financiar ao 100%. O acondicionamento da parcela sobre a vía férrea da rúa 12 de novembro por 710.000 euros e a apertura dun novo viario entre a Avenida de Marín e Rosalía de Castro para mellorar o que é a conexión e a mobilidade no barrio de Mollabao por 1,3 millóns de euros. Esta mañá o presidente da Deputación achegouse ata a renovada Casa do Concello Pontevedrés para asinar co alcalde estes dous convenios. Luís López salientou que son unha nova mostra do compromiso da Administración provincial cos concellos e o respecto á autonomía local. Non é máis que outros dous exemplos sumados o da rehabilitación da Casa Consistorial de que estamos a colaborar. E é unha colaboración que facemos noutros ámbitos. Facémolo cas obras de Santa Clara ou o viario de Montecelo, facémolo en deporte. O alcalde de Pontevedra, pola súa banda, agradeceu á Deputación que manteña os compromisos adquiridos no pasado mandato pola anterior Administración provincial. Agradecer, efectivamente, que a Diputación manteña os compromisos. Hai que recordar que estes dous convenios que asinamos estaban xa iniciados no mandato anterior, que hubo que suplementar crédito e, polo tanto, agradecer esa boa vontade. Lores salientou a importancia da construción do novo vial que unirá a Estrada Bella de Marín coa autovía. E, sobre todo, tamén nos permitirán mellorar tamén a calidad urbana e poñer dirección única de salida hacia Marín en todo o barrio de Mollabao, en Rosalía de Castro, que é absolutamente moi importante porque é unha zona que lle falta, digamos, nesa ampliación da cidade
lle falta porque non é posible manter 2 carriles e, polo tanto, a alternativa será pois utilizar ese bypass. Tamén a idoneidade do proxecto da Rúa 12 de Novembro con máis espazos para o esparexemento da veciñanza. É un proxecto encima da vía de tren que todos conocedes, de 700.000 euros, e que vai ampliar o que a xente chama pasarela, un espacio de convivencia nun barrio que está crecendo moito e que necesita espacios de esparcimento para todo o mundo. Por lo tanto, nada, pois manifestar a miña satisfacción. Ambas as obras deberán estar rematadas antes do comezo do ano 2027. Víamolo tamén en titulares, o PP de Ribeira faise eco do malestar dos abonados do aparcadoiro do Centenario ante o cambio das condicións do contrato sen previo aviso. Denuncian que teñen que asumir unha maior carga económica a pesar de trasladar os seus vehículos a outro andar que presenta deficiencias. Non é a primeira vez que os populares denuncian a mala xestión do Executivo no proceso de rescate da concesión do aparcadoiro do Centenario. Agora, as eivas a nivel administrativo engádense, din, problemas organizativos á hora de establecer as novas tarifas sen comunicalo previamente aos abogados. Non houbo ningunha comunicación cos abonados do parking do Centenario. E me reafirmo no que digo, porque a xente se enterou do cambio de tarifas polo periódico. E o que non lê a prensa, dende logo, se enterou cando recibe un SMS que lle di que ten que ir a asinar un novo contrato. Ese novo contrato que efectivamente viña cunha carga económica, que se aumentaba, un novo contrato no que si ti pagabas todo o ano por adiantado tiñas unha rebaixa de 100 euros e, polo tanto, eles que tanto presumen de ser o goberno pois da xente, o goberno que pensa na economía e nos bolsillos pois das persoas, neste caso me parece totalmente injusto que unha persoa que teña pois xa as súas dificultades para pagar unha mensualidade e a que lle poden supoñer moito ao final de ano 100 euros non teña posibilidade de acceder a ese precio bonificado por ser incapaz de poder pagar de un tirón, porque, dende logo, é un tema de dificultade pagar de un tirón 600 euros. Polo tanto, creo que non se tratou aos abonados como se tiña que tratar. Reclamouselles en diferentes ocasións por parte de todas estas persoas información, se lles reclama que teñan unha reunión, que teñan unha xuntanza, que informen a xente de como se vai a poder entrar e sair dese aparcadoiro. Dende logo, esta é unha negativa máis por parte do goberno tripartito a atender a veciñanza. Ademais, unha maior carga económica, os usuarios teñen que facer fronte tamén ao traslado das súas prazas á terceira planta, que presenta importantes deficiencias. Falamos dese descontento da veciñanza por ter que ser trasladada ahora mismo á planta terceira, unha planta que se atopa nunhas condicións bastante malas, unha planta con goteras, unha planta que ten un cheiro tremendo a humidade e unha planta que agardamos que vayan a mellorar nos próximos tempos, pero a xente ten ali os seus vehículos e, polo tanto, a xente está pagando e quer ter un servicio á altura do que abona. Por tanto, nós lle pedimos ao Executivo local que trate a veciñanza, que trate, neste caso, os abonados de aparcamento como os ten que tratar. Pois seguimos en Ribeira, ali o Concello informa dunha nova actuación de mellora e posta en valor da súa costa. Trátase do proxecto de rexeneración do paseo da praia dos Mosqueiros e Fonte Seca na parroquia de Castiñeiras, que acaba de ser adxudicado recentemente por un orzamento duns 240.000 euros. Segundo explicou o alcalde Luis Pérez Barral, a actuación busca revitalizar a fronte litoral e a paisaxe urbana dunha zona emblemática, a vez que se melloran as condicións de accesibilidade e seguridade viaria. Entre as obras previstas inclúese a renovación integral dos pavimentos co emprego de materiais como granito, a instalación de novo alumeado e a creación dunha zona axardinada máis ampla. A actuación, financiada pola Unión Europea a través dos fondos Next Generation, conta cun prazo de execución de 3 meses. Pontevedra pon en marcha a súa campaña do 25N co foco no feito de que ser muller abonda para ser potencial víctima. O lema deste ano é "Son muller, son Diana". Esta mañá despregaron na fachada do consistorio a imaxe da campaña deste ano, unha gran Diana atravesada por unha frecha, é a protagonista, e a mesma imaxe que se está a empregar tamén para a cartelería. Neste caso, 4 veciñas de Pontevedra sitúanse detrás desa Diana. A idea desta campaña busca tratar a violencia machista
machista como unha cuestión estructural relacionada coa educación, coa política e tamén coa esfera pública e privada. Esta mañá o alcalde da cidade lamentaba o inadmisible número de víctimas mortais por mor desta lacra. Lores fixo un chamamento á sociedade a unirnos para acabar coa violencia sobre as mulleres. Reclamou máis recursos e máis investimento en atención ás víctimas e educación. Siga habendo un número absolutamente inadmisible, non, de asesinatos de mulleres por esta violencia machista. Temos que todos estar unidos á hora de acabar con esta lacra, non? Polo tanto, onte lemos un manifesto do Colexio de Psicólogos no que decía claramente o que hai que facer, non? Que dedicar máis recursos, pasar toda esa atención psicolóxica e sanitaria ao sistema sanitario público, mellorar a formación de todas as persoas que teñen relación, profesionais de todo tipo. A Pobra repite por terceiro ano consecutivo o programa Espazos nas Escolas. Coñecemos máis desta iniciativa logo da publicidade. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A Pobra repite por terceiro ano consecutivo o programa Espazos nas Escolas. Trátase dun servizo de atención socioeducativa que se oferta a totalidade de centros educativos do municipio, dende infantil a secundaria. O servizo levarase a cabo da man da Asociación Antonio Gandoi. Por terceiro ano consecutivo, a Consellería de Servizos Sociais volve a pôr en marcha o servizo Espazo nas Escolas, coa colaboración da Asociación Antonio Gandoi. Segundo explicaron dende o Concello, a proposta tivo uns resultados moi positivos dende a súa posta en marcha, sendo unha ferramenta eficaz para as familias na prevención, acompañamento e intervención de diferentes problemáticas que afectan ao alumnado. Como xa acontecera o pasado ano, a oferta vai destinada á totalidade dos centros educativos públicos do municipio, dende infantil a secundaria. A Concellaría de Servizos Sociais pon a disposición de toda a comunidade educativa un psicólogo para que traballe nos diferentes centros que hai no noso concello e así pois responder a unha necesidade que a nós nos comunicaron de sempre. Non só o profesorado, non só as direccións, sino que tamén os pais nos decían que nos momentos que estamos vivindo e ás veces para evitar situacións complexas era necesario traballar de maneira colectiva con talleres de prevención, pero que tamén era fundamental traballar a nivel individual. A nivel de infantil, sobre todo, as intervencións son de prevención, pero estamos tratando de impulsar tamén este traballo de asesoramento, de acompañamento educativo no proceso educativo. Si en secundaria, generalmente, as intervencións xa son co alumnado, ainda que tamén traballamos coa familia, porque xa detectamos problemas máis de tipo clínico, por chamalo así, non? O servizo é ben recibido tamén por parte dos centros educativos do municipio, xa que con ela dase resposta a diferentes necesidades dos alumnos e tamén das súas familias. El primer año no tuvimos así muchas familias, pero el año pasado ya intervinieron ya con unas cuantas familias y sí que estamos viendo que sí que es un servicio muy necesario porque los problemas que va teniendo, sobre todo hay veces que hay una desorientación familiar sobre, como decía antes Olaya, el tema de las pautas, de cómo orientar a los niños, a las niñas en ciertos aspectos. Y bueno, creemos que es un programa que es fundamental, porque luego los problemas en primaria se empiezan a manifestar, pero luego en secundaria ya se van amplificando. Aquelas familias interesadas en formar parte deste programa poderán facelo a través das propias direccións dos centros ou ben ca aplicación Avalar Móvil.
E o Concello de Boiro está a levar a cabo o proceso de selección do alumnado que participará no Obradoiro de Emprego Torre Goiáns 4. Serán un total de 20 persoas, 10 por cada módulo formativo, un de carpintería e outro de forestal. O alumnado seleccionado contará cun contrato de traballo durante un período de 9 meses. Neste tempo formaránse de xeito teórico e tamén práctico, realizando diferentes tarefas de conservación e valorización do camiño a orixe, peches de madeira no Pazo de Goiáns, a mellora das faixas contra incendios en Brión ou traballos de acondicionamento na canle do río Coroño, entre outras. As bases do proceso selectivo e toda a información está disponible na web municipal boiro.gal. Para levar a cabo este obradoiro, o Concello contou cunha subvención da Consellería de Emprego, Comercio e Migración por importe de máis de 400.000 euros. As adegas de Rías Baixas prepáranse xa para a campaña de Nadal. Fano con boas expectativas, aínda co bo sabor de boca dunha vendima que foi boa. É o caso da adega Pazo Señoráns, en Meis. A uva entrou con moi boa calidade e cun estado sanitario excelente. E todo a pesar dunha campaña revolta, en especial polas abondosas precipitacións. As follas comezan a caer nestes viñedos da adega Pazo Señoráns, no concello de Meis. Estamos nun momento de relativa calma, xusto antes de iniciar a poda e aínda coa resaca da vendima. Na denominación de orixe Rías Baixas recolleronse este ano algo máis de 42 millóns de kilos de uva, unha cantidade lixeiramente inferior á campaña anterior, pero máis que positiva dende o punto de vista da calidade. A uva madurou moi ben, tiña un moi bo equilibrio entre grado de acidez. Vendimiamos máis ou menos en fecha, o 12 de setembro, que é máis ou menos unha fecha de lo máis habitual. Non tivemos enfermedades, o sea que ao final a uva comportouse dunha maneira maravillosa. Además foi unha vendimia agradable, un pouco intensa, porque tivemos que apurar un pouco para evitar as choivas, pero non hai queixa e o viño pinta moi ben. Nesta adega elaboran de xeito habitual 4 albariños, xoven, colección, selección de anada e tralos muros. Polo de agora, a súa xerente non se aventura a describir como pode ser o viño desta anada de 2024, aínda que ten algunha intuición. O viño non acabou, acabou a fermentación alcohólica, hai algún depósito que este ano imos ter que facer maloláctica, logo nos damos unha crianza sobre lías, o sea, hai que esperar bastante para darche realmente unha cousa sincera e realista do que vai ser añada. A mí, a priori, técnicamente falando, co que teño visto, recórdame bastante o 2010, cosa que nos aleda moito a todos, porque foi unha añada que a mí me gustou especialmente. O sea que a ver se siguen as cousas así e podemos dicir que se ten algo que ver co 2010. Esta adega, que mantén aínda o seu espírito familiar, ten 21 hectáreas e media propias. Ademais, traballa con moitos pequenos viticultores da zona ata sumar outras 33 hectáreas. Social e económicamente falando, mantemos un pouco a riqueza da zona, que as pequenas parcelas sigan en manos das mesmas familias, que les as coiden, que haya moita zona verde, que teñan un rendimiento económico a maiores do seu traballo habitual. Iso vai que sea unha zona moi rica. Entón, nosotros non somos unha adega moi grande, pero sí que é certo que traballamos con moitísimo viticultor pequeno. Bueno, nos gusta traballar así. Agora é verdade que hai un perfil de viticultor moito máis grande, pero nos levamos 30 anos traballando ca mesma gente, mentras eles estén contentos, nos entendamos, respeten un pouco a maneira de traballar que temos, pois todos seguimos adiante. A adega está xa preparada para este Nadal, un dos momentos máis importantes en canto a vendas. Nos últimos anos están observando un comportamento peculiar que, así todo, non supón unha mingua no seu negocio. Está o mercado un pouco raro, a xente está prudente, está preocupada, entón, debo dicir que hai algún previsor que xa arrancou coa campaña de Nadal. Temos 3 ou 4 clientes habituales que xa están en ello, pero sí que é certo que parece que ven lenta, o sea, que se chegará a última hora, que debo dicir como ven pasando nos últimos anos, que todo deixan para o final, e a finales de novembro acordan que hai que facer os regalos e rapidamente pasan o pedido. O principal mercado de Pazo Señoráns é España, con todo o 40% da súa produción destínase ao mercado internacional, destacando a súa presenza no Reino Unido ou nos Estados Unidos. O Club Trabandainas de Noia organiza unha nova edición da súa andaina solidaria a favor da Asociación Amisela. A actividade desenvolverase este vindeiro domingo a partir das 10 da mañá dende a Alameda Noiesa.
O consistorio noiés foi o escenario escollido para a presentación dunha nova edición da Andaina Solidaria en favor da Asociación Misela, que organiza o Club Trabandainas en colaboración co Concello. A cita será este vindeiro domingo 24 de novembro, con saída ás 10 da mañá dende Alameda. Dende a organización animaron a participar na andaina de preto de 12 km de percorrido, cun perfil medio baixo. Unha ruta solidaria que dé pé a que poidan participar todos os públicos, de xeito que a facemos o máis fácil posible. Máis fácil que isto sería só pasear por o paseo marítimo, nada máis. O resto, si queremos ir por algúns sendeiros, porque queremos combinar un poquinho tamén o que é o monte, mar e río, si queremos facer uso dos sendeiros, algo temos que subir ao monte, pero é moi suave, moi suave. Dende o Concello, que volve a colaborar con esta andaina, destacaron a importancia deste tipo de iniciativas cun marcado carácter solidario, xa que todo o recadado na proba irá a parar á Misela, unha entidade sen ánimo de lucro que axuda as persoas con algún tipo de diversidade funcional. Si xa facer deporte é moi bo, pois si en este caso cando é solidario e a favor da inclusión social, pois moito mellor. Entonces queremos dar as gracias aos Trabandainas por esta iniciativa que xa é a 7ª, e máis por todo o traballo que fan, visionando todos os camiños que hai na nosa vila e poder levarnos polas mellores rutas e que a xente as conoza. Percorrer lugares da nosa vila con moito encanto, habitualmente eles pois se empeñan en facer unhas rutas con un atractivo que suele ser pois espectacular e a vez disfrutar do deporte e facendo de que isto sexa pois unha misión solidaria, unha gran misión solidaria que creemos que é tan importante para esta asociación como é a Misela. As inscricións para poder participar na proba están aínda abertas, podéndose realizar ata este xoves a través da propia páxina de Trabandainas ou a través de Cronocheck. O seu custe será de 5 euros, aínda que os que o desexen poderán realizar unha aportación maior. Hai 3 opcións de inscripción. A básica, que son 5 euros participando, logo hai unha opción que é a colaboración sin participación, para quen non pode sair a andar, pois que poida aportar tamén a súa dozón, son 5 euros tamén. E logo temos 2 a maiores, que son unha colaboración suprema e unha colaboración extra, que serían ou 10 euros ou 20 euros. A organización agarda superar as cifras de participación da edición anterior e achegarse aos 500 asistentes. E o Concello de Muros prepara a súa primeira gala do deporte. A cita na que se premiará os mellores deportistas e clubes locais deste ano 2024 terá lugar o 21 de decembro a partir das 6:30 na tarde. Vai ser no auditorio do Centro Cultural e Xuvenil. Xa está aberto o prazo para a presentación das candidaturas. Poderán presentarse ata o venres 29 deste mes de novembro. Entre as categorías dos premios figuran a de mellor deportista masculino e feminino, a de mellor clube ou a de mellor evento deportivo municipal. Ademais, tamén se entregará un recoñecemento especial a clubs e deportistas locais pola súa traxectoria deportiva e ata 3 mencións especiais. Pontevedra volveu converterse na capital da moda masculina. A cidade acolleu a terceira edición da pasarela Eles Mostra Moda Home. O evento celebrouse no Liceo Casino da Boa Vila, logo de pasar por Málaga e Vigo. Trátase da única pasarela de moda masculina española. Por ese desfile pasaron propostas de creadores como Breva, Leborato, Pedro Gómez, César Moreno, Bólido ou Lusan. Ademais, a cita incluiu tamén un foro de debate presentado pola modelo e actriz Diana Nogueira. Eles é un proxecto creado polo estilista de moda e produtor de televisión Carlos Volta, con máis de 40 anos de experiencia nestes sectores. Con estas creacións despedimos hoxe as novas do día. De contado o programa Falemos.